ha enmendado PSDG. E eu a verdade é que creo entender pola intervención do Partido Popular que están moi preocupadas e preocupados, pero que non van a votar iniciativa a favor, o cual a verdade é que parece un oxímono, o sea, non se pode, non é compatible. Se vostede estivera realmente preocupada, pois entonces votaría a favor ou se non está de acordo con algún punto, presentaría algunha emenda. Pero a realidade é que ninguna das dúas cousas. Non se pode estar preocupado e ao mesmo tempo non votar favorablemente unha iniciativa que pide aumentar os medios. Mire, a incompatibilidade, vostede sabe, dos profesionais, que non se cumple. Que non se cumple, sobre todo en profesionais, en médicos e médicas, nalgúns casos. Xa o trouxemos nunha ocasión este grupo a esta mesma comisión, o seu grupo votou en contra de aplicar a incompatibilidade que está regulada por lei. En canto aos criterios técnicos que vostede refire da idade, home, pero se hai criterios técnicos, terán que ser os mesmos na privada que na pública. É dicir, se se considera, se o Ministerio de Sanidade considerase que pois, por motivos de idade non se pode, non se podería en ningún caso, non só na pública. É dicir, o que hai un criterio económico, é un criterio económico. E entón, se decide limitar nun punto que son os 40 anos, a partir dos cal xa non se quere intentar. É obvio que canto máis tempo pase, hai máis dificultade para lograr un embarazo, pero eso non é motivo, e sobre todo tendo en conta as listas de espera que hai, para que se limite aí o acceso. E despois, que nos diga como argumento que non se pode facer todo, a verdade é que é sorprendente. A Administración ten a responsabilidade de garantir os dereitos das cidadás e dos cidadáns. E estamos falando, dixen, dunhas listas de espera que non son admisibles. Vostedes, ou sea, a Administración, que está sustida polo seu partido, ten a responsabilidade de aumentar o persoal desas unidades, de sobredimensionalas, de formar os profesionais para que se formen nestas técnicas que, a verdade, son bastante específicas, nalgúns casos, como pode ser a CIV, e de impedir que existan as listas de espera, e que non debería existir ninguna, máis aló o tempo que se tarde en facer os propios tratamentos. Porque o que se está facendo unha discriminación ás mulleres que non teñen capacidade adquisitiva para acceder a eses tratamentos. O dicíamos ao inicio, co cual, a verdade, despois do que acabo de escoitar e despois do argumento que deu vostede das listas de espera, que vostede sabe que non se cumplen, que en Galicia non se cumple nin coa lei que aprobou o Partido Popular en 2013, me parece increíble que ante esta iniciativa, que tampouco que se xa revolucionaria, porque non lle está fixe, non lle están impedindo que aumenten os servicios, porque poderíamos pedir que puseran, o que sei, un servizo en Ourense, un servizo en Lugo, non, ni siquiera pide iso. Que vostedes a voten en contra, a verdade é que dá a medida en que vostedes non lles interesa absolutamente nin o máis mínimo este tema e, polo tanto, ese discurso de aposta por resolver o problema demográfico é simplemente pois, de cara á galería. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Solla. Continuamos coa seguinte iniciativa do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia sobre as actuacións que debe realizar o Goberno galego en relación coa rede de escolas infantis xestionadas a través do Consorcio Galego de Benestar. A esta iniciativa se lle ten presentado unha emenda do Grupo do BNG para a defensa da iniciativa. Ten a palabra a señora Gallego. Moitas grazas, señora presidenta. Pois vamos a falar de escolas infantis hoxe nesta comisión e vamos a falar da historia, porque ao señor Tellado vamos a recordarlle un pouco a historia hoxe aquí. Nos últimos anos, desde que o señor Feijóo é presidente, abríronse prazas nas escolas públicas, nas escolas infantis, efectivamente. Sucede que das 61 escolas infantis que se incorporaron ao sistema público, ou ben porque ascederon os concellos, ou ben porque se remataron de construir, ou ben porque se rematou o proceso de apertura, resulta que desas 61, 54 foron